O deputado nacionalista Luís Bará presentou hoxe en rolda de prensa as multas que percibiron 9 militantes do BNG por manifestarse, dixo, pacificamente o pasado 30 de decembro no acto da inauguración do terceiro carril na Ponte de Rande. A multa é de 100 euros por persoa e o feito en cuestión foi que eses 9 militantes abriron unha pancarta en contra das peaxes galegas. Que nos dicimos, insistimos, repetimos que non foi un acto de inauguración da ampliación da Ponte de Rande, porque, como podedes comprobar, as obras seguen, despois de 3 meses aínda non remataron, senón que foi unha ceremonia de inauguración da suba das peaxes. Ademais, pensamos que foi unha provocación, unha burla e unha ofensa despois de todo o proceso previo das condicións nas que estiveron facendo as obras e a presión que se meteu aos traballadores e traballadoras para poder rematar a tempo e facer este acto de posta en servizo dos novos carrís no último día hábil do ano coa única intención de favorecer os intereses da concesionaria porque, a fin de contas, tratábase de que pudesen aplicar a suba das peaxes ata un 3,81%. Un feito deleznable pros nacionalistas, un feito que deixa en cuestión a liberdade democrática. Estamos asistindo con este feito e con outros moitos a un proceso represivo por parte do Estado en forma de multas que forma parte dun proceso máis amplo de involución democrática e persecución da protesta e da discrepancia. Este non é un episodio illado, polo tanto, forma parte da utilización que estamos vendo da Lei Mordaza e tamén do Código Penal para perseguir a liberdade de expresión, de manifestación, de folga, para intentar amedrentar e someter a sociedade. Con estas medidas, dende o Bloque Nacionalista Galego quixeron deixar claro que non se van a amedrentar, que non van a parar e que van a seguir denunciando os abusos e as injustizas. A finalidade, como decía, é crear un ambiente de medo, de censura e de autocensura e a nós, desde logo, isto parecenos moi grave porque parecenos que é a resposta dun Estado autoritario, centralista e represor contra dereitos democráticos fundamentais, contra a liberdade de expresión e tamén contra os dereitos dos povos. O BNG levará ao hemiciclo galego no mes de abril este feito, co fin de pedir unha vez máis a derogación da Lei Mordaza e a transferencia da xestión das autoestradas.